Tal e como se prevía, o alcalde Santiago Freire fracasou no seu intento de sacar adiante o orzamento municipal para este ano 2024, perdendo a cuestión de confianza que decidiu someterse a pasada semana. O PP sumou só 8 votos a favor, os dos seus 6 edís, e os dos 2 do Noia, o seu socio de goberno. Na súa contra, un total de 9, os 4 do Partido Socialista, os 2 da Marea, os 2 do Bloque Nacionalista Galego e o do concelleiro díscolo, Luís Alamancos, que ao inicio do pleno extraordinario de hoxe intentou xustificar as razóns da súa marcha e que derivaron nesta tormenta política. Esta forma de gobernar, de facer as cousas, para mí, ten que cambiar, evidentemente. Decía Torcuato Fernández Miranda, o pai da transición española, de la ley a la ley, pasando por la ley. E decía Perón, dentro da lei todo, fora da lei nada. Evidentemente, eu que estou todas as semanas no ámbito judicial, teño que ceñirme escrupulosamente a lei. Agora acaban de salir en prensa unha serie de artigos, tamén de certas irregularidades sobre as que non me vou a pronunciar, pero que evidentemente confírmame que as cousas hai que facelas de outro xeito. Eu espero que a súa aportación a partir de agora sexa máis constructiva e sexa unha aportación que, dende logo, lle permita a vostede analizar os asuntos en detalle e poder formarse unha opinión sobre os mesmos antes de votar ou de facer o que fixo no último pleno, deixando a todos os integrantes do grupo de goberno sorprendidos. Pero, evidentemente, o que pode ter vostede claro é que non é porque ninguén lle privase de determinada información, se vostede tiña acceso a calquera deses expedientes para poder ter contrastado o que considerase oportuno. Os demais grupos da oposición mostráronse tamén moi críticos co goberno, o que acusaron de falla de planificación e malgasto desmesurado. Outra das cuestións que tamén mostramos en falta é porque non está o expediente do orzamento que vamos a votar no expediente pleno. É dicir, convocades un pleno con unha cuestión de confianza para tratar un orzamento e non mandades o orzamento que queredes someter a cuestión de confianza. É dicir, enténdense as alegacións presentadas estimadas ou non? Nós non podemos ser partícipes dun goberno que fai este tipo de maniobras, que aproba orzamentos irregulares, ilegales, adaptados ás súas necesidades para crear problemas financeiros do concello. Que teñen que ser vostedes conscientes de que teñen que mellorar, que teñen que cambiar a forma na que están facendo as cousas ata agora, que teñen que empezar a aplicar a transparencia e a boa xestión das cousas públicas e, por suposto, estamos dispostos a tender a man para todo aquilo que sexa, como digo, de importancia xeral para a veciñanza. Ábrese agora unha nova etapa no concello. O alcalde terá no aire o seu cargo durante un mes, un período de tempo que terán os grupos de oposición para poñerse de acordo e presentar unha moción de censura cun candidato alternativo. A priori parece algo improbable que aconteza. Se non o conseguen, Santi Freire continuará referendando o bastón de mando do concello e as contas quedarán aprobadas automaticamente.